Serei a nomeada para un traballo tan delicado. Imparlle para o trono da súa maxestade. Que me iba a dicilo? As envexas dos outros fidalgos e máis da outra conselleira. Por me caber a min esta honra. Pois xa a miña nai, a miña avó, a miña bisavó e triavó tiñan sido limpapós. Ese trono é moi difícil de limpar, moi requintado, moi traballado. É un trono de estilo rococó. Estás en listo o trono de raíña? Listo, listísimo, máis listo que cando era novo. Perfecto. Fagamos unha reverencia. A nosa raíña fai acto de presencia na estancia real. Que cerimonias temos hoxe? A súa maxestade vai recibir as ministros, Aos conselleiros, aos duques e duquesas, aos condes e condesas, os reis e príncipes. aos duques e duquesas. Non, espera. Toda xente de ben. Este trono non está ben. Acabo de limpalo, miña maxestade. Queres velo? Avala hacia un lado. Está desequilibrado. Balancea. O trono balancea. Nese caso, necesita ser arranxado. Chamado ao carpinteiro real. Ele é o que sabe, ele é o que arranxa, ele é o que repara. Manda a man. Carpinteiro real, carpinteiro real, carpinteiro real. Por eso se chamo eu. Non fai falta. Tía. Xa quedou buena tarde, É o carpinteiro real. Está de vacacións. É cando ibas dicilo. Pois mira ti, acabase de acordar agora. Claro. E se te acorda, dentro de 100 días estamos aquí como palos esperando. Claro que sí. Nese caso... En vez del carpinteiro real, trae aquí o aprendiz de carpinteiro real. Subimos luego. Cala. De carpinteiro real. A ver se me arranxas este trono. Está desequilibrado. Non, Non que? non, miña maxestade. Atreveste a contradicirme. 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 Non, oh, miña maxestade.
escola de carpintería cando iba, xa fai anos. Non sin a miña caixa de ferramentas. Así que, mentre non haxa caixa de ferramentas, vostede sigue balanceando. Vale, nese caso, conselleira, Que vai a coller a caixa de ferramentas ao Obradoiro Real. ti. Alixeira! Así moito mellor, María. E logo, de que pega manía, Maxestade? E de que pé? Creo que é este. Repara, miña querida colega conselleira, o pé que está máis alto é este. Disculpa, miña querida colega conselleira, pero o pé que está máis alto é este. Este! Este! Pero, mano! A ver, aquí que pasa? Que estou nunha pescadería con un 50% en pescado grande. Que estou nunha pescadería a 50% de descuento en pescado super caro. Ou estou nun palacio moi adornado. A ver, pone un pouco de orde. Ten dúas conselleiras que Tranquilícese parece un que pouco. están mal na cabeza. Fregona! Fregona! Conselleira! Non vale As súas nada. posicións. A raíña de hoxe en día, vaya. Non me pega a gana. Moi ben, falas moi ben. Ahora xorei o todo. Naturalmente, non trouxeches as ferramentas necesarias. Poña ahora. Ten cuidado co martillo. Miña Maxestade, hai ferramentas que aínda non podo sacar da carpintería real, pero son necesarias para arranxar o seu queridísimo trono. Así que facemos? Queda torto? E non Obradoiro Real onde tedes as ferramentas necesarias? Si, ali traballarei mellor co permiso da súa Maxestade. Nese caso, en vez de levar o trono ao Obradoiro, traigamos o Obradoiro ao trono. Que vos parece? Levamos o trono. Bom. Non sei que faga. O único que sei é que a caixa de ferramentas pesa moito. E eu non a deixo aí abandonada. É o único que teño. Cortesá, o conselleira, perdón. Así mellor. Ordena algo vostede, miña Maxestade? Viches algunha vez a unha raíña sen trono? Non, todas teñen trono, pero eu xa o traen agora. Viches algunha vez a unha raíña sen trono? Non, todas teñen trono, como xa lle dixen, pero eu xa o traen agora. Aturo un pouquiño, miña Maxestade. Nestas circunstancias non podo dar a ceremonia. Por favor, cancele xa a ceremonia. Agora. Sí. Xa non hai ceremonia. Xa non hai ceremonia. Xa non hai ceremonia. Viches unha vez unha raíña de pé? Con todos os respetos, Maxestade, xa lle dixen que unha raíña non pode estar de pé. Eu
majestuosidade que vos merece. O rapaz cerrou ali, puliu alá, e agora xa está. Está, Está. Aí está. Que tal me vedes? Eu sempre vexo moi elefante. Eu sempre vexo moi elegante. Mais diría eu, majestuosa. Por eso é vostede a súa majestade. Pero que son a única que me encontrado esta torta dun lado. Pero cal? Pero, por onde vai estar torto? Ti, a ver, ti eres tan Por aí, equilibrado, pois sí, máis equilibrado eu que a ti. Non ves que está torto? A ver, como ves ti que está torto? A ver, por así. onde? Dime por onde está torto. O que tes ti é a visión torta. Ti me debe de Torta, seguir así. eu vexo así, tires así, como os cabalos. Seguramente. Os cabalos. ¡Abonda! Este trono non está ben. Precisa ser arranxado de contado. Levado ao obradoiro inmediatamente. Os levaremos. Pois leva. Pois é un palo. Porque nos... Pois sí, fai un bo día hoxe, non? Os pasariños cantan, as nubes se levantan, que sí, que non, que cae un chaparrón por a súa non. E os pasariños pío, pío, os pasariños pío, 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 a facer de trono xa. Non quero, majestade, a facer agora de trono, non quero. Pero ves que contradicirme, non, miña majestade? Que? Pois contraigan xa. Miña majestade. Escoite, miña majestade. A ver, pero escoita ou non escoita? Mire pa min. Non estou sorda. Bueno, pero mire pa min. Escoíteme, mire pa min. Miña majestade, o trono desta vez sí que está. E como me volva a decir outra protesta... Son eu a raíña. Ai, eu son o aprendiz. Pois por eso. A ver. Está ben, Está ben mal, pero non vedes que agora está torto para outro lado. Como me di a min? A min! Que está torto. A min. Se cadra. Pero- Vostede é a desequilibrada. Entonces eu estou torta por diversión. Se cadra, como lle dixen, ten un problema de columna. Oh. Debería miralo urgente, porque eu non podo estar arraxando tronos cada 2 horas. Problema de columna bocha de neo, aprendí de baboso. E ti que? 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 Que tes? Concejala de baboso. Que máis dá, concho? A banda! Sí, se non o traes a arreglar. Que?
escoíteme. Porque antes non me escoitou, Estou máis pobre que as arañas. E que? Máis pobre que as formigas. A mí que me importa? Eu non podo ir á cárcel. Eu polo menos teño dinheiro. Eu non podo, sí. Cálese, po. Agora que? Que corrupción? Definición. Ser corrupto. Ser corrupto. Corrupto vostede. ¡Inmigración! Que tal me vedes, O trono parece que está un poquinho. Está pequeño. Desequilibrado. Desequilibrado estades vos. Pero non vedes que agora trono non te patas. Levadeo daqui inmediatamente e terminarlle de cerrar os 4 pés. Do trono. Non, do trono. Da túa cabeza. De que vai ser? Da miña cabeza. A ver, do trono da miña cabeza que fago? ¿De qué vai ser? Da miña Quieres cabeza. parto? Que fago? Xa nas rúas. Por agora vou sobrando do trono. Da cabeza. Ai, ben. E agora pande vai. E agora que? Que pasa? Onde vai? A ver, deu explicación. E a vosa graciosa majestade onde pensa sentar agora? Xa entendo, vou me poñendo majestade. No, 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 no. Vostede, por aturar a miña real calma, será a miña única conselleira. O primer traballo será que me vas a axudar a montar o meu novo sofá. Un novo sofá? Sí! No! Mira! Mira! Oh. Non, que vai dicir a miña familia? Quero ver o meu novo contrato, E a miña nova semana. Cala un pouco! Que ben se está. Tanta pelota. Bueno, eu vou marchando. Teño cobras atrasadas no Obradoiro Real. Espera aí! Teño un novo ascenso para vostede. Ascenso. Ascenso! Vostede Que? como é tan perfecto, e tan equilibrado, e tan maravilloso, e tan tanto, axudarame a equilibrar o meu sofá. Será o novo respaldo sofá. Real. Como? Sí. A mí, ponerme de espalda. Que non te podes servir. Non me toque, rainha. Ten cuidado con ese vocabulario. O vocabulario teño moi fino por la hora. A ver. O meu. Non? Trono cortesá. No, o meu novo sofá. Abanea agora o trono, majestade. Parece que abanea un pouco. Si queremos pode ser a recortar os 4 pés. Pareceme ben.
aplauso para todos eles. Non os vaiades, por favor, que suban tamén os membros do outro grupo, do grupo Laliland. Un aplauso forte para todos eles. Teñamos un día para que vengan toda a xente, para que eles poidan demostrar o que realmente vale. Porque isto levolles un ano de traballo, un ano de esforzo, como todos os membros da escola, eles son unha pequena parte da escola, este ano somos 136, e a verdade é que costoulles moito preparalas. Hai que ver que este ano, que é o ano dedicado ao audiovisual, pois dedicamos, que quixemos preparar pequenas pezas nas que unha parte é guión e outra parte é improvisación. Quixemos xogar con eso. E, pois, improvisaron ben, se veo. Improvisaron ben, moi ben. E, por eso vamos a facer un baile todos divertidos, tamén coa colaboración do noso amigo Martín, e todos os que queiran subir a bailar tamén poden facelo. Este foi o momento foto e agora é o momento baile. A disfrutar da festa, sí señor. Feliz verán.